A ver, miña irmanciña, por Deus santo, acaba dunha vez, decídete que levamos unha hora aquí. Pero será posible contigo? Xa tías apuro na casa, eh? Cando fun cambiarme de roupa, xa hai apura, apura, apura. Déixame comprar tranquila, que esta é unha compra pa toda unha vida. Bueno, para toda unha vida, dilo ti. Arrea, pois eu no momento que me decida e compre, non me separo desta compra jamás. Jamás. Jamás, como oi. Ai, que vas facer? Levalo para a casa? Home, e logo que pensas? Que vou deixar quedar aquí pa que despois se meta outro dentro e mo mancha o mo estropee? Ah, de onde o vas meter? Onde o meto? Meto no comedor e faime de mesa de centro, que lle poño un tapete de camariñas e uns cinceiros e quédame estupenda alí e faime servicio. Ai, mi madre. Este non me gusta, que parece un Twingo, eh? Ai, este! Ai, este que me encanta o color! Que che parece? Vaime coa roupa. Que roupa? Con esta ou con cal vai ser? E vas levar esa roupa no teu enterro? E que mal ten? Con ese escotazo? Arrea, se eu na vida anduve con un escote e anduve en sencilla, pa lá terei que ir con escote ou vou ir tapada de aquí a aquí, sabe lo que hai? Ai, ti non és ben dada. Veña, arranca dunha vez. Dice un ao outro, pero xa. Pois mira, vouche facer caso, pero vouno facer dunha maneira sensata, sencilla e, iso sí, unha maneira científica. Sí, vaste meter dentro, non? Mira como me entendes. Sabía eu. Que? Bueno, este sen dúbida, eh? Este. Faite máis nova, máis elegante, máis delgada. Estás impresionante aí dentro. Ai, Dios mío, non me dixas eso, eh? O que che dixe é unha cousa, eh? Por favor, pido que me poñan o bolso aquí. Non quero rosario. Moi ben. Así. Pero a ver, señora, que fai vostede metida aí dentro? Non ve que me estropea o xénero? Ai, Dios mío, que me dixo te lo tuvieste. Como se che ocorre falarlle a un defunto que está metido nun cadaleito dese xeito? Pero como que é un defunto? Non ve que está viva? Pero ti non ves que ten respuesta pa todo. Non te preocupes que xe lle explico eu. Que che pasa a ti? Carallo! Ti pensas que este xeito de falarlle a dunha señora? Deixo. Oh. Ai, miña irmanciña, que sencilla, que sincera fuches comigo. Fai moito máis delgada e moito máis alta. Parece Javier Bardem. Sacáchesme da boca.